O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, referiuse hoxe á construcción das fragatas F-110 que superou a carga de traballo ata 2025 como oportunidade definitiva para a modernización dos estaleiros de ferrol, é dicir, para a súa competitividade. Durante a celebración das jornadas hacia el astillero 4.0 pola transformación digital organizado por Navantia e BIM, Feijo incidiu na necesidade de que Navantia prosiga co seu plan para converterse nun estaleiro 4.0, polo tanto máis tecnolóxico, e que por parte do Goberno Central se apoie este esforzo con máis concreción e certezas. Non en van apostar polo estaleiro 4.0 no prazo de cinco anos podería traducirse nunha reducción dos custos nun 25%, nunha diminución dos prazos dun 25%, nun aumento da calidade tamén do 25%. Pero conviene, pues, eh, redoblar el impulso. Conviene que Navantia prosiga su plan para convertirse en su totalidad en un astillero 4.0, es decir, en un astillero desde el punto de vista tecnológico incuestionable desde el punto de vista de la competitividad del mismo. Y conviene que por parte del Gobierno se apoye este esfuerzo con más concreción y más certezas. Hay que tener en cuenta que apostar por el astillero 4.0. En un plazo de cinco años podría traducirse en tres objetivos básicos. Una reducción de costes del 25%, una disminución de los plazos de ejecución del contrato de construcción del buque en otro 25% y un aumento de la calidad del trabajo en otro 25%. Diante disto, o titular do Goberno Galego resaltou que axudar a todo o tecido productivo a facer esta transición digital é un dos principais objetivos da xunta. Ao respecto, subliñou que a Asenda Galicia Industria 4.0 que recolla as liñas de axuda para iso, con orzamento total de 352 millóns de euros, xa beneficiou máis de 7.100 empresas e permitiu a creación de máis de 18.000 postos de traballo. Así mesmo, é co de anticiparse o emprego que ven, Feijo requeriu do compromiso e a implicación tanto do sector público como do privado, sobre todo porque está en súa competitividade da nosa industria, afirmou. Sobre este punto responsable do Executivo Autonómico lembrou o plan de formación que a Xunta puso en marcha para empresas e profesionais do Naval, dotado con 13 millóns de euros, co de mellorar a cualificación de 5.000 traballadores en activo e desempregados desta industria, e a movilización xa de preto de 40 millóns de euros en programas de apoio á innovación neste sector. O presidente da Xunta concluiu recordando que Navantia representa na provincia o 16% do produto Interior Bruto Industrial e o 24% do emprego industrial.